Bueno, o bolo sempre estou preparado, porque o bolo é un sitio que te fai volver. Porque non é, como di, fachiche bola, non, é o bolo. E o bolo ten que ser raíz de volver, ten que ser raíz de experiencias. A ver, temos o segundo punto máis visitado, se non de provincia de Ourense, incluso de Galicia, diría eu, Así que hai que visitar o bolo, hai que visitar as ermidas e disfrutar da nosa terra.